Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Son imaxes que gravamos nas últimas horas aquí no Concello de Sanxenxo. Esta vila volve converterse un verán máis na capital turística de Galicia, con milleiros e milleiros de persoas con plans do máis variado. Uns veñen polas praias, outros pola gastronomía, outros polo noso clima privilexado e outros polos eventos festivos. Pero todos eles, diso non hai dúbida, veñen co mesmo obxectivo: vivir o grande este verán de 2025. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos un ano máis arrancando este verán dende este municipio para que vostedes tamén gocen dende a súa casa. Comeza a tempada 26 deste programa que poden ver por Canal Rías Baixas, pola nosa canle de YouTube ou a través das televisións locais colaboradoras as que aproveitamos para mandar un agarimoso saúdo. Neste primeiro programa falaremos de turismo e tamén coñeceremos un pouquiño mellor os humoristas Tino Barros e Juan Meniño, que son uns auténticos reis da comedia. Tamén imos afondar no proxecto máis persoal do cantante Monte da Pena, que está promocionando e xirando co seu primeiro disco en solitario. E, por suposto, como non podía ser de outro xeito, tamén aquí no Verán, moita axenda festiva. Estaremos, por exemplo, nos Callos, no Concello de Meis, ou na festa dos anos 80 de Vilanova, e tamén teremos tempo para pasar pola Baixa das Vestas da parroquia da Mil, no Concello de Moraña. Todo isto e moito máis neste primeiro verán de 2025. Comezamos. Bueno, pues comezamos este verán falando de turismo, a ver como se presenta esta campaña alta ou altísima, diría eu, aquí no Concello de Sanxenxo. Para iso recibimos o presidente de CES, do Consorcio de Empresarios Turísticos aquí do Concello de Sanxenxo, Alfonso Martínez. Que tal? Moi boas. Hola, moi boas tardes. Bueno, benvido verán, xo decía agora ao comezo, estamos nesta campaña alta aquí en pleno mes de xullo no Concello de Sanxenxo. De momento, como está indo este verán de 2025? Bueno, pues a verdade que xa arrancamos no mes de xuño, como ben dixe a campaña que é propia do Brán. O mes de xuño pues, foi un mes moi bo, a verdade que o tempo tamén axudou moito, porque ao final, bueno, a xente que ven no Brán quere bo tempo, quere poder disfrutar das praias, do lecer. Entón, bueno, o mes de xulio a verdade que cerramos con os datos moi positivos. É unha tendencia que xa observamos o ano pasado no mes de xuño. Estamos vendo que a xente ve que en xuño tamén que é verán, que se pode estar moi ben, os días son largos, se temos sorte e o tempo axuda, son uns días moi longos, e ao final, bueno, tamén son os precios máis económicos que despois no resto dos meses, e a verdade que aí está moita xente optando por vir no mes de xuño. Claro, porque ata aí ben pouquiño non era a tradición pois que as vacacións fosen en xullo, en agosto, pero agora cada vez máis son moitos os que adiantan tamén a ese mes de xuño, tamén marcado non polas vacacións dos nenos e todo iso, non? Sí, a verdade que, bueno, o calendario escolar nos marca moito as vacacións, os destinos vacacionais, pero si ben certo que hai moita xente, bueno, pues que non depende ou que non ten nenos en edad escolar ou rapaces que estén estudiando, entonces ten esa posibilidade de viaxar fora dos 2 meses fortes como poden ser xulio e agosto. Entonces o mes de xulio é un gran mes e o mes de setembro tamén é un gran mes para vir a Sanxenxo. Bueno, estamos arrancando esta segunda quincena de xullo, temos por diante esta quincena tamén todo o mes de agosto, que é, digamos, o prato forte dentro desta campaña alta aquí no Concello de Sanxenxo. Que agardades un poquinho destas vindeiras semanas, especialmente do mes de agosto, porque era tradicionalmente o mes máis forte aquí en Sanxenxo, non? Sí, bueno, sigue sendo o mes máis forte, porque, bueno, a verdade que parece que bueno, pues é o mes vacacional por excelencia, pero en Galicia e en España, o sea, ao final todo o mundo colle, moitísima xente ten que coller as vacacións en agosto, sí ou sí. Entón, bueno, é a temporada alta por excelencia dentro do que é o período do verán. E, bueno, ahora mismo aínda hai
algo por vender, aínda hai huecos, pero a verdad que estamos nun nivel de reservas para o mes de agosto moi alto. A verdad que estamos observando que, polo menos para o mes de agosto, cada vez a tendencia é a reservar con máis antelación. A xente sabe que é un mes forte, que é un mes de temporada alta e que, bueno, hai que reservar con antelación. É algo que vimos, bueno, parouse cando foi o tema da pandemia, a xente reservaba moi encima de fecha, pero ahora cada vez estáse reservando con máis antelación. Bueno, e cada vez son máis os que estiran tamén as vacacións, os que estiran tamén un poquinho máis soberán tamén no mes de setembro. Tamén aquí no caso de Sanxenxo notase que o mes de setembro hai que telo tamén en conta en canto ao sector do turismo. Non sei, bueno, un poquinho que previsión ustedes de cara a ese mes de setembro, porque ademais últimamente nos últimos anos o tempo tamén soe acompañar, ou incluso a veces hai días que veñen de máis calorciño no mes de setembro que en pleno xullo, non? Sí, a verdade que sí, o sea, o tempo, bueno, pode chover en agosto, incluso en xulio, pero a verdade que se o tempo acompaña, como foi o caso, por exemplo, do ano pasado, o mes de setembro está sendo prácticamente xa unha temporada media alta, sobre todo a primeira quincena, non? Entón, ao final, estáse comportando incluso mellor que o mes de xunio, hai que dicilo. É un mes que, bueno, tamén hai moitas actividades, temos o tema que se retomou da concentración de motos, que era algo que o sector estaba botando de menos con ese parón que tuvemos eses 2 anos que non se fixo. Está o tema das regatas, bueno, aparte de sol e playa, de comer ben, e de descansar, pois temos un montón de actividades que iso tamén sempre lle dan contido, e a verdad que, bueno, o mes de setembro levamos a uns anos que está sendo moi bo. Con todo isto das vagas de calor que tivemos aí últimamente, bueno, en toda a península, aquí, bueno, nos libramos daquela maneira, porque tamén tivemos días de calor bastante intensa, pero sí que é certo que noutros puntos da península hubo como días de temperaturas moi extremas. Non sei se notades máis visitantes aquí que veñen escapando precisamente desas condicións climáticas un tanto complicadas, ou que, bueno, pois fan que as vacacións non sexan tan placenteiras. Non sei, xente que tradicionalmente quizáis ia cara ao Mediterráneo, pois que estean optando por vir cara ao norte, cara a Galicia, cara a Rías Baixas ou cara a Sanxenxo en concreto, por iso de ser un refuxio climático esta zona. Sí, a verdade é que, bueno, o cambio climático é unha realidade, é algo que está aí, bueno, a nos nos está favorecendo en certa medida, non é deseable, non? Que este pasando o que está pasando, pero ao final Galicia, como ben decía, Rías Baixas e ao final Sanxenxo, estáse favorecendo no sentido de que, bueno, aquí temos boas temperaturas, aínda que cando hai esas olas de calor temos uns días aí atrás un pouco complicados, pero nada que ver co que sucede por outros lugares máis cara ao sur, non? E o que estamos observando é que está vindo moita xente, antes parecía que quedaba mellor un pouco lesos vir desde Andalucía, estamos tendo unha subida importante de visitantes da comunidade andaluza, e a verdad que nos din, bueno, pois iso, que é un pouco motivo, aparte de conocer xente que non veo mellor nunca, ou que eu falar, ou alguén que lle contou que aquí se está moi ben, veñen un pouco tamén buscando precisamente ese fresco, case agradecen o poder poñer unha chaqueta ou un jersey pola noite, non, para poder dormir tranquilamente sin ter que estar co aire acondicionado a tope. Agora que nos comentas ese perfil de turismo que chega dende Andalucía, contas un poquinho, bueno, pois como son os perfis que veñen aquí a Sanxenxo. Temos perfis habituais, por exemplo, non, turismo que chega dende Madrid, en outras comunidades de España, turismo de Portugal. Mantense máis ou menos o perfil tamén familiar, porque tamén é moi tradicional aquí en Sanxenxo, non, que veña os avós, os pais e os fillos a gozar todos xuntos das vacacións. Sí, a verdade é que, bueno, como ben indicas, o perfil é moi familiar. Ahora mismo xa hai segundas e terceras xeracións que están vindo ahora mismo, pois eso, que viñan de nenos cos seus pais e agora xa están vindo cos seus propios fillos, e hai unha tradición moi familiar, non? Ao final é un turismo moi familiar. Tradicionalmente, bueno, pois Madrid é unha comunidade que trae moitos turistas a Sanxenxo, sobre todo no mes de agosto, pero tamén temos que dicir que, bueno, aínda que parezca curioso, pero é a realidade, os datos están aí, sobre todo no mes de xunio e xulio, temos moitísima xente da propia comunidade de Galicia. O sea, a mellor estamos falando de que entre un 35 ou 40% dos nosos turistas no mes de xunio ou xulio son da propia comunidade galega. E logo, bueno, tamén estamos notando que está vindo moita xente do País Vasco, as comunicacións que temos ahora por carretera, a verdade que non parece que está como antes, que era como un pouco lonxe vir. Todo o que tamén de Asturias, Castilla e León, pero maioritariamente o que é o centro para arriba. E logo, bueno, non poden faltar os nosos veciños
Portugal, que para nós é o máximo exponente do turismo internacional, aínda que sí que cada vez se está falando máis inglés nas recepcións dos hotéis, porque, bueno, sí que estamos notando pois, que está vindo xente de Francia, xente de Inglaterra. O que pasa é que, bueno, todavía non é significativo como para que temos un gran repunte de turismo internacional nese sentido, pero, bueno, sí que poquinho a pouco se van vindo. Bueno, pois, se te parece, marchamos a un dos puntos máis emblemáticos daqui do Concello de Sanxenxo, Paseo Marítimo de Silgar, para falar precisamente cos turistas, para saber de onde veñen, que agardan deste Concello de Sanxenxo e tamén, de paso, pois coñecer que plans teñen para este verán que estamos arrancando aquí neste mes de xullo deste 2025. Vémolo na seguinte reportaxe. Hola Dani, pois estamos aquí no Paseo de Silgar en Sanxenxo, unha das vilas máis turísticas de Galicia, e imos a preguntarlle a xente por que decide vir aquí de vacacións. Yo vengo de Madrid. De Madrid. ¿Y cuánto tiempo vas a estar por aquí? Pues vinimos el 1 de julio yo con mi familia y nos vamos el 31 de julio, así que todo julio estamos. Un mes entero, vamos. Hombre, nos lo merecemos, que ha pasado mucho calor en Madrid. Venimos de vacaciones. ¿Cuánto tiempo? Apartamento, pues estaremos a finales de agosto, primeros de septiembre. Vamos, todo el verano aquí. Sí. ¿Ustedes dónde son? De Madrid. De Madrid. ¿Y vinieron las 4 de Madrid? Claro, somos hermanas. Ah, qué bueno. ¿Y siempre vienen todos los años a Sanxenxo? No. Pues es el segundo año. Teño un piso aquí e vimos e vamos cando hai bo tempo e cando se pode. Ás veces hai que estar en Santiago, ás veces aquí. Por que escolles Sanxenxo para estar descansando? Pois foi unha decisión nun momento que tiñan nenos pequenos há moitos anos, había que traerlos un sitio na playa, pois pensamos aquí. Yo de Madrid, ¿Y vienes aquí cuántos días? un mes Un mes entero de vacaciones. entero, está pagado. Un mes. ¿Pero de vacaciones? Pero sí, claro, sí. ¿Y qué planes traes? Bueno, pues pasármelo bien y descansar. Que yo soy profesora en Madrid, entonces claro, por eso vengo un mes, si no nada. ¿Tienes plan de pasarlo bien? Pasarlo bien, tomar el sol, ponerme más morena de lo que ya estoy. Y eso, descansar, dormir mucho, comer mucho también, volver a Madrid rodando. Nada, de Ponferrada venimos Sí, nosotros. de Ponferrada. Yo de Palencia. Valencia. ¿Y por qué decidisteis venir aquí a ver? Bueno, porque tienen casa familiares suyos y nos dijo, bueno, vamos a pasar allí el fin de semana a Sanxenxo. Y dijimos, sí, es buena idea, tal, y al final aquí estamos, 6. Pero el fin de semana ya acabó, ¿eh? El fin de semana ya acabó, pero se nos ha complicado un poquillo ayer. Un poquito la cosa. Estou de vacacións, vivo en Irlanda. Ah, pero de vacaciones en Sanxenxo. De vacacións na casiña, ven a Sanxenxo a praia. ¿Y por qué decides Sanxenxo para vir a praia? Bueno, porque é cómodo, ten todo cerca, para un día así vindo no bus, é perfecto. Muito bem, estou passando muito bem. Isto é muito bonito. ¿Y la comida también de que está boa? Ai, a comida é excelente, é muito bom. No hotel onde nós estamos é excelente. Comer y beber, ¿qué vas a hacer en Galicia? Y fiesta, claro. Sí, hombre, claro. Descansar un poco, salir en barco, ir a la playa, estar con los nietos. Praias excelente, tudo muito bom. Y estamos viendo la playa que nos está encantando. Nos gusta mucho. Esta playa es preciosa. Limpio, está precioso, la verdad. Viva, bravo. Bravo. Obrigada. Me encanta, yo ya lo conocí hace muchos años, he visto que ha cambiado y está muy bien. Y Sanxenxo me encanta la gente, la comida, la playa, que la gente dice que está fría, no está fría, está perfecta. No te vas a meter ahí en un caldo, yo busco refrescarme. A mí me parece un sitio perfecto para veranear. Encima aquí el agua está fría, no como ahí en el sur que es un caldo y no te puedes meter. El tiempo. Y la comida que está deliciosa. ¿Y la fiesta qué? Eso también. Sanxenxo sempre foi Sanxenxo, Pois nada, xa acabamos de ver, Sanxenxo segue sendo Sanxenxo e un pouco que ti decías antes, Alfonso, ese perfil do máis variado, escoitamos a xente de Portugal, de Ourense, de Lugo, de Madrid, en definitiva, pois todo o mundo dase cita aquí no Concello de Sanxenxo. Pois sí, a verdad que sí, bueno, temos pois eso, unha gran dependencia do turismo nacional, eso, bueno, ao final é unha ventaxa porque é un turismo de proximidade, xente que se desplaza maioritariamente no seu propio incluso vehículo, e eso pues, dá lugar a facer unha escapada
tamén de última hora ou a tomar unha decisión de última hora, non? Bueno, falamos tamén un poquinho de prezos porque a vida segue subindo, todo segue subindo, para unha familia, pois eso, avós, pais e fillos, segue sendo este un destino asumible, segue sendo un destino de prezos razoables? Sí, ao final, toda Galicia estamos falando de que é asequible no sentido de que, bueno, temos uns precios e o precio medio da habitación bastante por debaixo do resto das comunidades de España, non? A verdade que, bueno, ao final é a temporada alta, estamos ahora en temporada alta, os precios son os que son, pero non se repercutiu, aínda que sí se suberon os precios, sobre todo o ano pasado, que hubo moita demanda, eso fai que os precios ao final suban, pero ao final tamén temos que ter en conta que a todas as empresas tamén lle subiron os costes, igual que lle subiron as familias todo o que é a vida, non? Entón, ao final, bueno, pues, hubo unha subida de precios, pero aínda pode ser, aínda é asequible, ademais, eu penso que a grandeza de Sanxenxo é a gran oferta que temos de calidade, pero en todas as categorías de establecementos. É dicir, aquí te podes dormir nunha sinxela pensión, pero con moitísima calidade, hasta os grandes hotéis que temos de 4 estrelas con todos os servicios. Entonces, eso abre un abanico, pues, precisamente para que a xente adapte o seu presuposto, pues, a ir a un camping, a ir a unha pensión, a ir a un apartamento turístico. Entonces, como temos moita variedade de tipoloxías de aloxamento, é difícil non encontrar algo que se poda adaptar ao presuposto do que ven. Si é certo que o que estamos notando, sobre todo de cara nos hotéis, é que, bueno, as estancias estánse recortando un pouco porque a situación económica que é, nos precisamente o que falábamos antes de ter esa dependencia do turismo nacional, que debido é, lóxicamente, pois, ao final a economía resentes un pouco, entonces o que estamos notando é que se están recortando un pouco as estancias, pois se antes veñan unha semana, ahora veñen 4 días ou 3, pero a xente non quere renunciar a sair uns días e a disfrutar, non? Entón, iso ao final é importante, hai máis rotación, pero si hai xente, que iso é moi bo. Mira, como é a convivencia entre, bueno, esta diversidade de opcións que temos, non? Dende ir a un camping, ata un hostal, ata un hotel de 4 ou 5 estrelas, sobre todo, se falamos tamén dos apartamentos turísticos, dos pisos turísticos, como esa convivencia ou esa relación entre esa parte do sector, non? De hotéis e outro tipo de establecementos e os apartamentos turísticos. Non hai ningún problema, nos no seu momento xa fomos os primeiros en apostar porque se regularan as vivendas de uso turístico e que de alguna forma pois, estuveran reguladas, estuveran con toda a normativa que teñan que cumplir, precisamente porque iba a ser unha garantía incluso unha garantía para os propios turistas, pero tamén para eles. Entonces non hai ningún problema, o sea, non estamos nesa situación de hoteles e vivendas de uso turístico, non ao revés, non? Al final, cada visitante, cada turista busca o que máis se poda adaptar ás súas necesidades. Hai a xente pois, que prefere un apartamento ou un piso, e hai xente que prefere ir a un hotel, entonces nese sentido non hai ningún problema, non? Ao final, se convive, a xente pois, eso, busca e se adapta e escolle o que mellor se poda adaptar ás súas necesidades, entonces nese sentido non hai ningún problema. Mira, o turismo ten cousas moi boas, moitas cousas boas, pero tamén ten cousas negativas, por exemplo, agora que se está a falar tanto, non, dos prezos dos alugueres, das vivendas para a veciñanza que quere vivir, por exemplo, aquí no concello de Sanxenxo. Ti aquí como ves a cousa? Crees que o turismo, toda esta cantidade de turismo que estamos a ter nas Rías Baixas está a afectar tamén no prezo da vivenda, que, bueno, de algún xeito o turismo tamén está, entre comiñas, a expulsar a xente que quere vivir aquí, por exemplo, na comarca do Salnés? Bueno, ao final, eu non iría tan longe, non diría expulsar, pero si é unha realidade que lóxicamente, nun concello turístico como é Sanxenxo, pois a xente ve na opción do alquiler turístico, cando falamos de pisos ou de vivendas, pois unha opción para rentabilizar e para sacarlle un rendimento ás súas propiedades, e ao final eu penso que, bueno, lóxicamente iso afecta de alguna forma porque non pon tantas vivendas para un aluguer de larga estancia ou de longa estancia, sobre todo para incluso temos problemas moitas veces tamén co tema do personal, que tan complicado é para o noso sector conseguir personal, e ao final, bueno, pois non ter donde aloxalos é un problema. Entón, por exemplo, os establecementos que si ofrecen aloxamento teñen un pouco máis fácil a hora de conseguir personal, non? É unha realidade, pero bueno, ao final o mercado está aí e o que se ten que buscar son solucións, e as solucións tamén deberían de pasar ao mellor por darlle unha volta ao tema do
do alquiler de urbano, do todo o ano, desde o punto de vista das garantías que teñen a xente a hora de alugar. Mira, quería preguntarche tamén, xa cambiando de asunto, pois un poquinho como se preparou Sanxenxo para este verán de 2025, na liña dese, se fixeron ben os deberes, se hai cousas que aínda están pendentes ou que quedan por mellorar, ou se pola contra, pois entre empresarios, concello e demais, está todo feito e preparado, non, para afrontar esta campaña alta. Bueno, todo é mellorable, está claro que todo é mellorable, pero bueno, nós estamos moi habituados precisamente a preparar esa campaña desde o sector privado, sempre se aposta pola calidade, por mellorar os establecementos. Bueno, unha das ventaxas que ten cerrar eses meses de inverno, que a campaña pois se aproveita pois para poñer as instalacións, para facer reformas. O sector fixo os deberes xa fai moito tempo, temos un nivel moi alto de calidade, temos moi grandes establecementos en todas as categorías, como dixen antes, e bueno, desde o punto de vista do Concello, pois ao final é complicado, porque eu entendo que é complicado pois xestionar un concello que no Obrán se converte na terceira ciudad de Galicia, non? Entón, bueno, sempre hai cousas que se poden pulir ou que se poden mellorar, pero a mí me consta que o esforzo que se fai desde o concello para ter todo a punto é grande, bueno, estamos todos aí arrimando o hombro, tanto desde o sector privado público, para que a xente que ven pois estea contenta, disfrute de Sanxenxo e estea segura, non? Porque ao final, como ben dicíamos antes, é un destino moi familiar e ten que ser un destino seguro, un destino limpo e ao final pois que a xente se diverta. Pero bueno, aquí tamén quero facer se me permites, un chamamento a que todos somos turistas en algún momento e o turista tamén ten que saber pois, comportarse, saberse adaptar aos sitios onde se desplaza, é moi importante, porque ao final ten que haber unha convivencia entre a xente que vive no propio concello, entre os veciños e os turistas, pero eso pasa aquí ou en calquer outro lugar. Entón, ao final, esa armonía ten que habela, pero a xente tamén ten que respetar e ten que comportarse como se ten que comportar, lógicamente. Falamos tamén das praias, non sei se os areais, se os nosos areais, agora falamos tamén das bandeiras azuis, pero non sei se as nosas praias aquí en Sanxenxo seguen a ser o principal recurso, o principal atractivo que fai que veñan os visitantes para este municipio. Dicir o contrario sería faltar a verdade, é dicir, o noso gran activo son as praias, cando falamos no Obrán, ao final, bueno, Sanxenxo sempre nos gusta dicir, e aparte é unha realidade que é máis que as praias, pero é obvio que as praias son o noso gran baluarte. Ao final, a xente que ven a Sanxenxo no Obrán quere ir á praia, quere disfrutar do sol, temos unhas magníficas playas, temos unhas playas moi cuidadas, ademais hai de todos os tipos, urbanas, non tan urbanas, o sea que hai para escoller, e a verdade é que o noso gran activo é o gran reclamo para a xente que veña no Obrán, aparte, pois, bueno, pois do ben que se come, do ben que se descansa, do ben que se pode disfrutar incluso tamén no ocio nocturno, pero as praias son o máis importante que temos. E ademais, un ano máis, Sanxenxo mantense como municipio líder en toda España, non só en Galicia, en toda España, con 17 bandeiras azuis en 17 praias. Para vos, para CES, que supón ter este feixe de insignias repartidas polos areais? Sí, a verdade que parece como se repite ano a ano, a verdade que parece que é algo xa esperado e que de alguna forma, pues bueno, ten o valor, pero quero dicir que parece que non é tal, pero é moi importante, a verdade que é moi importante ter esas bandeiras azuis e esas cruz de calidade que temos, porque ao final dá unha garantía de servicios e da calidade precisamente que ten as praias para os turistas. Entonces eso ao final é algo importantísimo e temos que poñelo en valor, o poñemos en valor, pero bueno, creo que estamos moi habituados. Estamos moi afeitos a ver que Sanxenxo sexa líder, non? Claro, entonces ao mellor pois que un ano non fora líder sería a noticia, ¿no? E non precisamente que o sea ano tras ano, non? Pero sí que hai un gran esforzo detrás, un gran traballo detrás de esa labor de ter esas praias con esas bandeiras azules, con esas coa escudo de calidad que fan todos, bueno, pues toda a xente que traballa no Concello de Sanxenxo e nos servicios das praias. Oye, ademais tamén 3 bandeiras azuis en 3 portos deportivos, o Real Club Náutico de Sanxenxo, o Club Náutico de Portonovo e o Porto Deportivo de Xoán Carlos I. Queríache preguntar precisamente polo turismo náutico, que, bueno, sempre estivo a alza aquí no Concello de Sanxenxo, pero nese sentido, se estamos nun bo momento, ou se cadra no mellor momento do turismo náutico aquí no municipio. Pois sí, bueno, eu como fai xa a mellor 2 meses ou así, xa estaban falando desde o Concello, desde Nauta,
que as prazas de aluguer para a temporada de verán de tránsito estaban prácticamente todas ocupadas. Estáse notando un volumen moi alto de xente que fai escala precisamente aquí en Sanxenxo co seu barco, coa súa embarcación deportiva, e bueno, moita outra xente incluso que se desplaza, que trae a embarcación de outros portos para aquí, para Sanxenxo, no verán precisamente para disfrutar precisamente de toda a ría, de todas estas praias. A verdad que é un turismo importante, o tema das regatas tamén é moi importante, e, bueno, ter un porto deportivo como temos coa calidad que ten e cos servicios que ten, a verdade é que é un luxo. Pero, como dicíamos, hai un intre, máis alá das praias e do mar, temos moito máis que ofrecer, por exemplo, con todos eses sendeiros, todos esas sendeiros que ademais son tamén de bandeira azul e que son tamén unha alternativa para gozar tamén terra adentro de todo o que ofrece o Concello de Sanxenxo e tamén pois o resto da nosa contorna, non? Sí, no, o sea, parece que sempre nos tiramos ao litoral, pero Sanxenxo ten, pois eso, a sorte de que a moi poucos metros desplazándose, pasas de estar na praia precisamente no monte, na montaña, que ao final, como ben disto, estes sendeiros que a xente está demandando, porque, bueno, a cultura do deporte, a cultura da vida sana, a cultura de coidarse, é algo que a xente cada vez demanda máis, e, bueno, hai moitísima xente que precisamente aproveita, pois eso, para facer deporte, para facer eses percorridos por eses sendeiros, e para disfrutar non solamente do litoral, sino tamén da zona interior de Sanxenxo. Claro, ir á praia, facer deporte, estar en contacto coa natureza e tamén de paso ir a algún evento. Mira que temos eventos este verán aquí no Concello de Sanxenxo, comezando polo máis inmediato ese concerto de Juan Luis Guerra este sábado. Temos tamén aí o Festival Costa Feira, que vai encher de música pois moitísimas semanas deste verán, e por suposto tamén a través do Concello e das distintas entidades culturais, pois moitísimas actividades de lecer ao longo de todas estas vindeiras semanas. E supoño que tamén a xente que nos visita, ademais de desconectar e de relaxarse na praia ou polos sendeiros, tamén busca, non, facer algún tipo de actividade de lecer, non, deste tipo. Sí, a verdade é que, bueno, hai que darlle contido, non solamente non solo de praia vive Sanxenxo, sino que hai que darlle contido, e a verdade é que temos que dicir que este festival que se está facendo de Costa Feira, sí, verdad que foi unha aposta privada moi importante, moi arriesgada, a verdad que se está consolidando, nós temos a sorte de colaborar con eles tamén na difusión deste evento, e a verdade é que estamos moi satisfeitos, e era algo que necesitaba Sanxenxo, era algo que tiña que estar en Sanxenxo, e a verdade é que, bueno, cando se fixo outro día a presentación co alcalde, estáse consolidando dunha forma importante, e ao final a xente o que quere é precisamente ter actividades de todo tipo, para encher precisamente ese tempo de lecer. Entonces, este tipo, o tema dos festivais, o tema da música, é algo que está dando moi forte en todos os lugares, pero a verdade é que é unha sorte, un gran acerto ter un festival. E como ben dis, o concerto que temos ahora este fin de semana, sábado Luis Guerra, vai a ser un fin de semana moi potente en Sanxenxo, vai a haber moitísima xente, esperemos que todo saia ben, porque ten que sair ben, a xente ten que entender que, bueno, pues que un concerto deste tipo traia moitísima xente, e ao final temos que convivir todos, e, bueno, penso que vai ser un gran fin de semana. Pois estaremos pendentes aquí no verán, a semana que ven falaremos dese concerto de Juan Luis Guerra, e tamén, por suposto, falaremos dentro dos minutiños incluso dese Festival Costa Feira, deses primeiros concertos que xa se ofrecen no marco dese festival. Xa para ir rematando, quería te preguntar un poquinho pola mobilidade dos turistas, porque claro, veñen a Sanxenxo, pero hai que aproveitar pois para coñecer o resto do Salnés, que hai moita cousa que ver pola zona, quizáis achegarse a Pontevedra, ir ata Coruña, ir seguro ata Santiago. Supoño que dentro dos plans tamén notades, non, esa mobilidade dentro das vacacións da xente que aproveita, xa que estamos por aquí, pois para coñecer canto máis mellor, non? Sí, está claro, ao final hai como dous perfils, non? A xente que repite ano tras ano, que xa coñece moito a zona e que ao final ven pois en plan descanso, en plan relax, e logo hai moita xente que nos visita por primeira vez que precisamente, pois bueno, combina un pouco eso de ir á praia e tal, pero tamén aposta para visitar a contorna, non? Ao final Sanxenxo, bueno, está moi ben comunicado, estamos moi centrados, temos todos os lugares moi preto, para
para moverse e ao final pois, a xente se aproveita, como ben dís, para ir a Vigo, a Pontevedra, a Santiago, o Grove. Bueno, ao final temos que velo tamén un pouco no conxunto da comarca do Salnés, non? Que ten moito atractivo non só en Sanxenxo, sino que ao final tamén pois, eso, a mobilidade que hai entre os propios concellos. Bueno, pois seguramente moitos dos turistas que están estes días por Sanxenxo aproveitaron para marchar ata o Concello de Meis porque ali acaban de celebrar a 33ª edición da Festa dos Callos, un evento gastronómico que se celebra dentro da programación das festas do San Bieito e nos, por suposto, verán, tamén estivemos ali pois para ver que tal marchaba esa Festa dos Callos. Vemos de contado unha reportaxe sobre este evento, non sen antes pois despedir a Alfonso, presidente do CES. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí connosco no Verán. Temos que rematar, como manda a tradición neste programa, ademais dende fai moitísimos anos, que brindando cunha copa de Martín Kodax. Odito, moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos. Eu levaba un par de anos sin vir o que a comer, pero sí, vimos sempre. Eso botaba desde menos, non? Botábamos lo de menos, ese o día préstase ademais. Que máis os gusta da festa de Meis? O ambiente, estar todos cos veciños, os nenos disfrutan tamén dun día no pobo. Todos os anos de que era moi pequeniña. Ves, colle de nota, Isto xa é unha tradición, ahora incorporamos as novas persoas na tradición e que continúe. Qué bonito, E que continúe, sí. Nosotros muchos años llevamos, todos los años venimos. Todos los años. Bueno, cada fin de semana vamos a una fiesta gastronómica. Ajá. Sí, sí, sí. Pero esta no perdedes tampouco. No, esta no la perdemos. Ellos iban a ir a la playa, que vienen con ganas de playa, al final vinieron aquí. Deben ter algo moi especial os callos de Meis, por lo que estou escoitando. Non sei se ten algún segredo especial. No lo sé, a ver si lo descubrimos hoy. A ver, descubrimos, certo. A ver si descubrimos hoy. É que os callos aquí de Meis teñen algo especial. Pode ser? Seguramente. Algún segredo mellor? Ai, non sei o segredo, non o sei, pero está moi bons. Pero pode ser que o teña, seguramente. Non sabía que estaban tan bons. Xa decía eu que aquí en Meis debe ter algo especial, porque trae moitísima xente esta festa. Debe ser polo ao ver tanta xente, por eso se poñen tan bons. Vamos vendendo moitísimo. Non paramos desde as 11:30 da mañá. Pois o bo, canto pretendedes vender aproximadamente? Pois aproximadamente o que levamos todos os anos entre 4.000, 4.500, 5.000, dependendo, pero máis de 4.000 fijo. Que tal está pasando aquí nesta festa de Meis dos Callos? Bastante ben, moi ben. Que, de momento pedistedes algo, ainda non? Ainda non. E que preferides, os callos ou queredes algún outro cousiño? Os callos. Os callos, non? Que non falten. Deben ser moi bons aquí nesta zona, non? Sí, a verdad que sí. ¿No? Sí, estamos disfrutando mogollón. Sí. Gusta esta festa? Sí. ¿Pasa la primeira vez? Sí, la primeira vez y voy a volver. A ver, contanos un pouquiño, este ano que se está vendendo máis que o ano pasado, igual? Sí, eu creo que máis ou menos que sí, é máis que igual que o ano pasado. Igual que o ano pasado? Co día que quedou hoxe, seguro? Bueno, co día que hoxe, eu penso que sí, estamos aí. A verdade que están bons os callos, sí, é verdade. Claro que sí, eu ainda os vou probar, pero... Valos probar? O sea, pois xa me contarás. Unha delicia, o que se respira aquí. Pois xa me contarás, a ver. Ahora vamos a tomar un pouco de pulpo, a ver. Moi ben. Bueno, pois si pitas... Onde se pode ver, hai que negociar. Pois veña, negociámonos, E que prefira a xente, polvo, callos... As dúas cousas. As dúas cousas, non? Por igual, xa que ben, eu vendo que máis ou menos... Gusta esas dúas cousas, o pulpo e os calliños. Aquí en Galicia temos calidade. De feito, xa temos a fama. Sí, somos moi bons, la verdad. O meu día non pode estar mellor, vimos a disfrutalos. Todo o mundo está dicindo que o día non pudo quedar mellor. Ata eu misma dixe, non? É un día maravilloso país. Esperemos que disfruten todos. Levades moito rato aquí na cola, por exemplo? 20 minutos. 20 minutos xa? Ainda Non é tanto. Non é tanto. Nos vimos para celebrar a festa, non vimos para apurar a nadie. Exactamente, moi bo falado. E hai que leválo con moita paciencia e cariño. De cariño. Que gusten ben os galliños. E dimo a causa, vendes todos os anos? Bueno, cando podemos vimos, pero vimos bastante.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Pois aquí seguimos no Verán Verán. Imos facer agora unha viaxe no tempo ata os anos 80, daquela década. Seguro que vostedes lembran cousas moi memorables, pero creo que a música daquela época é que é prácticamente inmortal. No Concello de Vilanova de Arousa organizaron un festival centrado en exclusiva na música dos anos 80. Por ali estiveron grupos como La Guardia, La Década Prodigiosa, Los Limones ou Zapato Veloz. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, Dani, e moi boas amigos de Verán Verán. Nos atopámonos por aquí en Vista Real, no campo de festa, bailando ao ritmo dos 80 no son de Vilanova Fest. Vamos a entrevistar por aí algunha que outra persona que van vestidas de ochenteras, están increíbles. Ademais hai personas de todos os lugares de España, e creo que incluso internacionales, e que isto empezou o ano pasado e eu non parar. Son de Corón, vivo aquí. Esto vai a empezar ahora. Saberedes o que vai vir. Saberedes que estuveches aquí o ano pasado. Claro. O que vai vir. Pero fillastes camisetas e todo. Home, claro, hai que facelo ben. 80-80. E como vos enteraste desde que había festa? Polo Facebook. Sigo todas las redes sociales y me entero de todo. Sí, de hecho, ya lo cogimos hace 4 o 5 meses, ¿no? En marzo cogimos la pescada. As primeiras nas entradas, as primeiras en chegar, sí. E as últimas en marchar, espero, non? Home. Que esperades da noite de hoxe? Ben, o sea, o ano pasado estuvo ben, que siga igual, e gustoume moito. Os Inhumanos o ano pasado fixeron moi ben, moita festa, e pasano ben outro ano máis. Somos cincuentóns, elas son cuarentonas. Bueno, está na flor da vida, vos xa... Nos, sí, elas non. Pero mira, temos que bailar un pouquinho máis que elas e xa quedades ben. Vamos a bailar toda a noite, o que faga falta. Nativa de Neda, pero vivo en Narón. Que facedes por aquí? Como vos enterades? De todo, nos estrenamos de todo. Fiesta que aí vamos. Fiesta que aí justo con vos. Así movíame hasta, non sei, a outra punta de España. Pues mira, nosotros con hay fiesta y estamos. Así me gusta. É o vosso primeiro ano por aquí? En este sí. Pero bueno, somos veteranos en la fiesta hortera, en Porto do Son. Ya vexo eu por onde vamos tiros. Claro. Sempre no turreiro, hai que darlle duro, hai que disfrutar. Non te perdes unha, Non son eu, é o tempo que me busca, me trae, me leva, o sol. A mí pasa igual, ademais de verte como que me alegro, digo, hoxe vai ser un bo programa. Hoxe está moi guai. Os 80 foron a hostia, pero os 90 van ser o máis, xa verás. O ano que ven, 80 e 90. Todos. A lo loco. Decidimos facer así unha cousa un pouco así máis ao grande. Un pouco solo? Bueno, un pouco. Este é o segundo ano, cada ano terá que ir crecendo un pouquiño. Foisenos dar máis, xa medrou. Pero bueno, nada, sale a idea así para, bueno, pues aportar. Queríamos facer unha cousa pequena e ao final foi un pouco grande, pero para aportar para as nosas festas, e ao final... Ao final fixestes unha festa nacional, porque rumorean por aí que ven xente de todos lados, Sí, non? de todos os lados. Hai moitas entradas en internet, pois, bueno, de Valencia, Barcelona, Suiza... Estamos en una de las mejores fiestas que hay en Vilanova de Arousa. Sí que sí. Genial. Entre tú y yo, nuestro amor es para siempre. Seguirme las estrellas y la luna y ponerlas a tus pies, oh mi amor. Bueno, nosotros somos La Década Prodigiosa y ahora llega nuestro turno en este maravilloso festival que estamos deseando, está la gente súper expectante además. La verdad es que sí, está todo lleno.
Quiero bailar juntos, juntos. Es la primera vez que venimos a este festival. Con ganas, entonces. Sí, muchísimas, porque además veo que hay muchísima gente que está muy expectante y esto también nos anima a nosotros a la hora de ofrecer nuestro espectáculo. Así que estamos ya deseanditos subir al escenario y ponernos a bailar con toda la gente que hay aquí. Hola, somos La Década Prodigiosa y queremos mandar un súper saludo a los amigos de Verán Verán. Adiós. Por suposto, como non podía ser de outro xeito, festas do Carme por todos os recunchos do noso país, por exemplo, na parroquia ribeirense de Aguiño. A imaxe da Virxe chegou ao porto desta parroquia escoltada por unha multitudinaria comitiva. Ali agardaban tamén numerosos veciños e visitantes que non dubidaron en embarcarse nos numerosos barcos que saíron en procesión polo mar. Ademais do catamarán habilitado polo Concello, sumáronse ao percorrido pola ría varios pesqueiros e barcos de recreo, así como embarcacións tradicionais que participan no encontro que se celebra esta semana en Ribeira. A xornada rematou cunha ofrenda floral en homenaxe a Juan Antonio García Pichón, mariñeiro desaparecido no naufraxio do Argos Georgia hai agora un ano. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán. Os nosos seguintes convidados teñen un máster en Pintalamona e un doutorado en facernos rir. Eles deronse a coñecer nos últimos meses grazas a un programa de televisión e hoxe están aquí connosco no Verán Verán pois para facernos pasar, como non, un bo anaco. Teño por aquí a Juan Meniño e a súa beira a Tino Barros. Que tal? Moi boas, como estades? Moi ben, moi ben. Ademais, coas vistas estas inmillonables. Sí, a xente non ven da casa, pero nos estamos vendo aquí todo o horizonte, este porto deportivo maravilloso do Concello de Sanxenxo. Nada, como vos comentaba, pois dous humoristas que se deron a coñecer nese programa de televisión, o novo rei da comedia, onde foron concursantes. Bueno, quería preguntarvos antes de nada se esta experiencia, non, que se vai decir cando se participa en concursos de televisión, se é unha experiencia que vos cambiou a vida. Ou quizáis non tanto, a ver. Sí, Juan, veña. A mí completamente, porque ao final veño dun mundo completamente diferente, veño do mundo do entrenamiento, veño de, bueno, teño outra vida diferente e sobre me portas a poder querer descubrir máis o mundo do humor, querer facer outras cousas e, bueno, coñecer a xente que che permita desarrollarte nese mundo, vamos. E a ti, Tino? Pois, oye, sí que te cambia, porque ao fin e ao cabo a mí sempre me gustou o humor, por exemplo, pero nunca estuve ás órdenes de nadie, non? Queiras que non, pois aprendes a levar un guión, aprendes a estar ás órdenes dun director, a acostumbrarte ás cámaras, aprendes pois un montón de cousas. Despois de cara fora tampouco notei gran cambio, se antes paleaba, sigo paleando, o sea... Sí, andar hai que andar igual, o sea, non... Sí. Bueno, pois para situarnos un poquinho, vou vos preguntar un poquinho de quen vides sendo. Juan de Ribadumia, Tino de Moraña. Non sei se xa vos conocíades antes do programa ou foi grazas ao programa, a pesar de que, a ver, Ribadumia e Moraña tampouco están en polos opuestos, pero foi grazas ao programa cando vos coñecestes. Sí, sí. Sí, conocémonos no programa. De feito, decidímonos a facer algo xuntos porque fomos os únicos que no programa pois non nos coincidiu facer nada xuntos. Sí, nun sketch nin nada, entonces... Nin sketch, nin nada, temos un rollito moi parecido. Sí. Claro, quedaba aí esa espiña, non? De que non tiverades ocasión de facer nada no concurso. Logo falaremos de todo o que andades facendo por aí. Quería vos preguntar un poquinho tamén por esa parte do humor, un poquinho como entendedes vos o humor, porque claro, non sei se algo que, bueno, que xa nace con iso de, bueno, de facer gracias, de facer un poquinho de coña, de facer rir a xente, ou pouco a pouco, pois que é como unha profesión, non? Que tamén hai que ir saber dándolle forma a todo iso. Máis que nacer, a ver, eu por exemplo, a mí sempre eu son das persoas que pense que facer rir a xente é un privilegio. É moi difícil, ademais, tamén, non? Nos tempos nos que estamos ahora mesmo, que todo o mundo está serio, solo son problemas, solo salen conflictos, pois, oye, darlle esos 10 minutiños de paz á xente, que desconecten e que se rían é maravilloso. E, por suposto, aprender, porque non é fácil. Sí, ser o simpático cos colegas é moi fácil. Sí, claro. Pero despois poñerte diante de 300 personas, como nos pasou en Ribadumia... Claro, que sei o tema. Ademais, cando estás nun grupo pequeno e faz rir, aí é fácil porque non tes nada que traballar, pero unha vez que o convirtes xa como nun traballo, eso ten
ten unha dedicación detrás e leva un proceso que sí que hai que terlo en conta. Eu penso que nin nós mesmos sabíamos o proceso que tiña detrás. Quinte coña, démonos conta durante o proceso de crear un show, todo o que conleva, de venta de entradas, de bueno, o atrezo somos nós, o vestuario somos nós, bueno, ao final a gestión é sonido somos nós, todos somos nós. Entonces parece que non sí que dá moito traballo. Sí, claro, e ademais non é o mesmo pois eso, facer bromas cos colegas nun bar que poñerse nun auditorio e que a xente quede mirando para ti e que non haxa reacción, non? É importante tamén dar aí na tecla, non, que se soi dicir, para que a xente entenda tamén o humor que vos pretendedes transmitir, non? Sí, exacto. A ver, unha das cousas máis complicadas que hai, por exemplo, é eso, ti sempre que estás cos teus colegas pois facendo unhas bromas, pois é eso, estás de plan festivo, é moito máis fácil, non? Pero eu sempre digo que se estás nun sitio con moita xente e se ríen 5, é como se estuvera totalmente vacío. En ese momento continuar un texto para diante faise moi complicado. Sabes, se estás con 5 e se ríen 4, non, hai moito barullo. Sí, claro. Entonces, claro, aí estar sempre arriba, pero cando estás nun sitio con moita xente e ao mellor hai un chiste que diste, ui, non entra. Aguantar esa compostura, sabes, e seguir dando pasos para diante é complicado. Que foi unha cousa que, oye, ao fin e ao cabo aprendemos tamén moito no programa. Se vos ia preguntar, non, ese traballo ou esa aprendizaxe que fai falta tamén para este oficio do humor, que hai que darlle duro tamén, hai que darlle aí o callo, que supuxo neste sentido, pois o voso paso polo programa, en canto a formación, en canto a aprendizaxe, bueno, todo isto. Pois, a ver, a min pareceume moi... Eu creo que o máis relevante foi a evolución que fomos tendo entre programas, o sea, do primeiro ao último foi como eu creo que a soltura, a acostumbrarnos a traballar baixo presión e todo eso, que foi o que nos levou ao show un pouco. Eu creo que estar no programa, facer o show, foi o que nos dou moito impulso, porque supemos organizarnos, traballar baixo presión, saber elevar gestionar o público, gestionarnos nós mismos nun escenario, eso é algo que foi gracias ao programa, basicamente. E poñelo en práctica para nós agora, pois queiras que non sempre che facilita as cousas. Nós ao fin e ao cabo guionizamos nós todo, escribimos nós todo, nós montamos todo, parece que non, oye, todas esas pautas. Aparte tuvemos un coach estupendo, que foi Osvaldo Digón, un saludazo para Osvaldo se o ve, que foi un grande. Témolo que convidar un día ao Verán Verán. É máis moi boa persona. A verdade que foi un tío espectacular. Bueno, ti remataches terceiro, non, Tino? Sí. E aquí o compañeiro Juan, claro, temos aquí unha coroa, dirán vostedes, claro, igual lle caeu a Leonor, que andaba estes días por Marín e tal, o do emérito que lle quedou. No, a ver, contanos que significa esta coroa, Juan. Bueno, esta corona foi, basicamente, pa min, eu diría unha experiencia, porque me abreu as portas e basicamente a xente que conocí no programa, que eu foi o que me levei máis que a corona, verdad? Porque ao final a corona é algo simbólico. Unha coroa que quere dicir que Juan foi o gañador deste concurso, deste novo rei da comedia, e supón entrar, polo tanto, nesa realeza dos humoristas galegos, porque non todo o mundo consegue, polo menos, este recoñecemento, non? Sí, a verdade que, ademais, eu o que máis pena me dou foi marchar, porque era como estar, a ver, traballábamos, estábamos con presión, pero era como ir ao colegio, porque era chegar lunes, gravar, estar ali todos xuntos, comíamos xuntos, cenábamos xuntos, e despois, eso, tiñamos pruebas entre nós, que ao final empatizabas un pouco con outra persona, conectabas, e eso ao final despois foi un pouco... Eu penso que foi unha das cousas máis bonitas, eso, ao fin e ao cabo somos xente que non nos conocíamos de nada, e de repente tens que facer un sketch xunto, pasar un guión cando nunca o pasamos, penso que ningún na vida, e a verdade que para min foi moi bonito, moi bonito, unha experiencia moi bonita. Oye, un rei da comedia, estou pensando no seu día, foi tamén Isi, tamén gañador deste concurso, mira onde está Isi, non sei se nos teus plans está seguir aí co xinasio ou co tema físico ou tirar para diante. Agora gustaríame tirar un pouco por este mundo porque me abrou... No, gustaríache, no, tira, ahora non me des tirado. Gustaría, no, tiro, estamos tirando. Confirmamos. Que temos un show aí circulando. Entonces, sí, o sea, pareceme algo... Ademais, como que... levantoume un pouco a motivación por decir, ostra, pois sí que che pode ir ben neste mundo, o sea, ves que a xente lle gusta, ves que, bueno, que todo o que vas facendo vai salindo, e dis, pois mira, por que non? Ao final é complicado, pero adiante. E nesto do humor non sei se hai tamén referentes, non? Como pode haber cantantes, por exemplo, que temos despois a Monte da Pena aquí no programa, que, bueno, pode inspirarse ou beber doutros artistas, ou no vosso caso, non, referentes, por exemplo, en Galicia, non? Que temos unha saga de humoristas que é brutal, non? Comezando, por exemplo, por Farruko e todos os que viron despois. Non sei se no vosso caso, pois tamén tedes así unha inspiración
inspiración tamén de botar man tamén dese humor tan galego, tan retranqueiro, non? Eu sinto-me moi identificado con Touri. Sabes, que é un humor moi rollo para todos os públicos, sabes, inda que haxe así un pouquinho de acidez polo medio, pero gustame moito Touriñán, gustame moito Osvaldo, despois, sin ser gallegos, gustame moito Leo Harlem, Dani Rovira, sabes, mólame moito esa xente que son capaces de facer un show prácticamente para todo o mundo, sabes? E me parece moi importante tamén, non só que sea para adultos, que podas ir co teu peque a un show e disfrutalo todos, ao fin e ao cabo. Eu penso o mismo, por exemplo, a mí Touriñán pareceme unha persona como humorista, bueno, excepcional como persona tamén, pero fun ver a Fede Pérez fai pouco e vin o seu show e dixen, o sea, como que me pareceu moi do meu estilo e como que empaticei moito con ele e dixen, ostra, gustoume moito. Entonces, para min Fede e Touriñán serían así os máis... Sí. E o humor galego, non, deste 2025, o humor que facedes vos é humor como se facía antes, non? Porque en Galicia temos un humor moi propio e que non se entende en todos lados. Non sei se seguimos por esa línea ou claro, agora que estamos pois entre TikTok e todos estes rollos, todo iso, se está humor como un pouco máis globalizado e xa estamos perdendo un poquinho a esencia do noso humor ou se segue funcionando? Eu penso que nos mantemos. Eu penso que nos mantemos. Seguimos tendo esa retranca, eso de ser gallegos, de ser moi da nós. Utilizamos moito eso, ademais. Sí, eso utilizámoslo moito e funciona. Funciona ben, a xente gustalle. Claro, non sei se tamén usades as redes sociais neste... Moi pouco, usámolas, pero quizá o que menos. Sí, ao final subimos así algún vídeo con algún personaje. Pero non é o que máis... O mellor é en persoa. En persona, sí. Ademais, eso que non se pode perder. Eu, de feito, empezar en TikTok. Sí, verdad, que tú veches TikTok. Empezar en TikTok, foi onde empecé así a facer un pouco... Na pandemia ou algo desto, como abriu TikTok todo o mundo. Todo o mundo, sí. O que pasa é que eu facía un personaje que se chamaba Tante a verdad que non nos supen gestionar. Cheguei a ter 50.000 seguidores, pero despois que pasaba? Sí, un montón deles. Pero claro, queren contido ou que? Non é que queran contido, o que pasa é que eu facía un personaje moi marcado, non? Entonces que era un pouquiño... non un coruño, pero unha cousa así. Era como yo cando iba a la Xunqueira, entiendes? De neno, cando iba para la Xunqueira e quería hablar castellano como todos e non me salía, pavo. Sí, boteja da ceche. Exacto, boteja da ceche, bocatas de llorizo e esas historias. Entonces, que pasa? Chegou un momento en que a xente viña a saludar e cando me saludaban decíame, pero hablas normal. Claro que hablo normal, por supuesto que hablo normal. Sí, que a xente, a veces para o personaje da persona. Claro, pois eu nese momento, a verdad, non nos supen gestionar, era deixeino de lado. Sí, é verdad que sí. Bueno, pois en tal caso, se vos parece, imos ao físico, porque estades aí con esa mini xira, podemos dicir, dese espectáculo que se chama Aloimos. Contades un pouquiño, bueno, pois xa nos dicíades antes como xurdiu todo iso, desa espiña que tiñedes aí de non ter feito ningún sketch no programa, aí naceu a idea de facer algo xuntos, pero claro, poderíades facer algo xuntos, eu que sei, pois nun bar en Moraña un venres pola noite, deixar a cousa aí, pero que estades indo polos auditorios da volta. No, hombre, a facelo, facer as cousas ben, non? Ademais, planteámoslo como algo dinámico, serio e que sea un pouco diferente, porque vendo ahora que a xente ten o das redes sociais de querer ver contenido rápido, de cambiante, o noso show é eso, ven sendo facer sketches, monólogos, poñemos tamén diferentes tipos de vídeos e tal, o sea, como que para que a xente vexa diferentes... Mais ou menos está estruturado para que cada 10-12 minutos sea algo diferente. Sabes, son 90 minutos de show, pero máis ou menos cada 10-12 minutos vai cambiando. Entonces, pois, para que non sea eso, 90 minutos de dos tíos falando no escenario. Sí, de feito, hubo un comentario que fixo moita gracia, que temos un QR para acabar o show, e poñía un de comentario, que foi o que menos che gustou do show? E pon, durou pouco. Bueno, claro, que sempre... O sea, eso está ben porque dixamos, mira, eso que non sei fixo algo a xente, o sea, moi ben. Fíxoseme corto a min. Sí, fíxoseme corto a min, no momento en que me dixeches, bueno, son as 11. Xa. Un dos primeiros sitios, ou o primeiro mellor dito, foi na tua casa, en Ribadumia, non como foi iso de xogar na casa? Ostras, unha maravilla. Ademais, bueno, a verdade que é un auditorio enorme, aproveitámoslo moi ben, e eso, viñeron casi 300 personas. 300 personas, sí. Entonces, está nada mal, Unha maravilla. Para nos foi, madre mía, como se xogáramos no Bernabéu. Eu miraba desde o escenario e non daba crédito. Madre mía. E agora nada, despois dese show, agora querémolo
promocionar, vendelo por diferentes... Bueno, temos ahora en Moraña este viernes. o viernes. Agora mesmo, se non están vostedes en Moraña vendo o espectáculo, ou se están vendo por aquí, porque agora mesmo, na hora na que se emite este programa, están precisamente xogando na outra casa, non? Xogando en Moraña. En Moraña, no multiusos de Moraña. A mellor é na butaca mirando isto. Imagínate. Estaría ben. Si facer algún comentario ou algo dentro do tal, desto que, como lle din a Broncano, fainos algo de tal, de algún xesto ou algo para que quede aí constancia. Nada, falábamos de Ribadumia, porque, claro, agora profeta na túa terra, arrancando aí o espectáculo no auditorio de Ribadumia, pero contamo do Tinto. A ver, que pasou no Tinto? Unha maravilla, o sea, foi un pregón que, bueno, o meu primeiro pregón, pero... Pregoeiro da Festa do Tinto, do Salnés e de exaltación das variedades autóctonas, que ten un nome ben completo, a Festa do Tinto de Barrantes, non? Sí, ademais é unha festa que a min gustoume moito, non porque fora na miña terra, sino porque foi un pregón escrito para unha festa na que levo indo 27 anos, que é unha festa que conozo pois como nadie, creo eu. Eso, que te ves a toda a xente conocida, os teus amigos, a tua familia, o sea, eso foi unha auténtica maravilla, o sea, se encantou. A ver, que nos podes destacar así, a modo resumo de todo o que dixeches no De todo o que dixen, pois... Que largaches así cousas de outros viños, o albariño que non sei que non sei cuánto... Algúnha flecha, creo algunha flecha. Sí. Creo que este ano non vou ir á festa do viño albariño. No, creo que aí houve certa polémica, non? Houve certa polémica. Que bueno, se me queredes, eu vou vos a decir un pregón. Falarei mal do viño tinto, se queredes. Do de Barrantes. Todo ten un precio. No, pero moi ben, a xente moi maja. Sí, o sea, acolloume moi ben. Xa o sabía, porque ao final eso, a xente sempre se dá ánimos, saben que é o teu primeiro pregón, bueno, sempre estás un poquinho nervioso, non? Pero bueno, genial, a verdade é que non hubo nada de queixa. Moi ben, no teu caso, Tino, que claro, sendo de Moraña, o espeto non podía faltar, tamén estiveches aí outro día cun tema do espeto, non? Contanos. Pois tocoume abrir a noite de espeta e un pincho nas festas do Carneiro, que, bueno, é un día especial onde os bares preparan cada un o pincho de carneiro á súa maneira, e pois tocoume abrir un pouco a festa, pero pasoume como a Juan tamén un pouco, demasiada xente conocida de repente, Mis disculpas, morañeses. Vale, que eso, claro, non é como aquí, que estamos aquí, as caras de sempre e tal, e que realmente non somos conscientes de que despois nos vai ver moita xente, non? Pero, claro, cando vas a un sitio, en especial, ao teu concello e empezas a ver, aí está este, aí está outro, e xa se che vai, non? Sí. A ver, gracias a Dios foise salvando, pero sí que teño que reconocer que ese día sí me puse moi nervioso. Penso que das veces que fixen monólogos, e xa leva uns cuantos, penso que foi o día que máis nervioso me puxen. Impactoume moito, sabes, de repente verme ali encima. Home, é que pa min é eso, supoño que a ti che pasaría o mismo, verme no cartel do Carneiro Aspeto, cando non o pensei en mi vida. Ver que eso, que vou actuar eu en solitario, que imos facer noso show nas festas de Moraña, que son as festas grandes de Moraña, pa min, foi o show dixen no monólogo, sentía meu como a Luis Emilio Batallán. Estuve a punto de cantarlle unha pomba dourada. Mira, despois supoño que tamén, xa decíades antes, non, intentando argallar novas datas, mover todo isto, ainda ten moito percorrido, non, este espectáculo. De feito, temos unha aí posible, temos aí unha que están aí mordendo no anzuelo importante, A ver, cerquiña por aquí, ainda non se pode decir nada. Cerquiña no, en Suiza. Mi madriña, como en Suiza. Sí, foi algo completamente... Foi algo así que surgiu así un pouco... De momento non está 100% confirmado, pero sí, faláronos desde Suiza para levar o show. De galegos que están por alá e que da diáspora galega. Bueno, pois estaremos pendentes a ver si... Ojalá, a ver si salida. Si vos facedes tamén internacionais. Hai que aprender a falar ben alemán. Despois hai que pensar en montar unha empresa de camisetas. Bueno, se vos parece, seguimos avanzando e seguramente moitos espectadores dos máis fieis a Canal Rías Baixas dirán, a min este da dereita, a min soname de algo, a min soname de velo se cadra incluso aquí en Canal Rías Baixas. Pois claro, si, un dos nosos reporteiros do de Festa en Festa, ademais colaborador tamén deste programa do Verán Verán na sección das reportaxes e a tope aí tamén coas festas este ano, que este ano temos moitísimas festas tamén en Canal Rías Baixas. Queria te preguntar un pouquiño, pois como se vive toda esa experiencia festeira aquí en Canal Rías Baixas. Eso é espectacular, o sea, estar todas as festas que temos todo alrededor é espectacular. O sea, estar na do marisco, podese dicir, comes marisco. Estar na do carneiro, comes carneiro. No, quitando eso. No, pero é unha pasada, Aparte ver as costumbres todas tan diferentes que teñen dunhas zonas a outras. Mira, a máis vou dicir unha cousa, eu non son moito de misa, porque non son moi... Non é que non sexa creyente, pero bueno, son creyente lai.
non? 0-0. Pero chámame moitísimo a atención a devoción que temos en Galicia en moitas das festas, en moitas das romerías. Claro, sí. Pero en xente xoven incluso, O sea, que eu sempre fui da maneira de pensar de, bueno, cando se mueran los maiores, isto se acaba. En cambio, non. En cambio, non, vexo que hai moitísima devoción nas romerías. Claro, moita xente, pois iso, na procesión, na misa, en todo iso, e logo tamén despois moitísima xente, por suposto, no toldo, no pulpo, na verbena. Aí todos son devotos. Aí todos son creyentes Devotos de San Pulpiño son todos. E ia te preguntar un poquinho como é lidiar, porque claro, moitas veces nas festas estamos todos un pouquiño... É complicado. Eu, a ver, agora que vai pasando o tempo, pois máis ou menos voulle collendo un pouquiño o baile, pero me costou e me cuesta. Pero é complicado, porque hai... É un pouco como dos monólogos ao final, hai veces que lle estás vendo a cara a xente e diste, ai, que majo vai ser aquel señor bono saludar. É morde, non é o caso. Morde, arrimaste co micro, porque despois cortan, que senón o que se pode ir é chiquitito. Oi, todo que editamos e cortamos. Todo que cortamos, cuidado. Pero a ver, como norma general, a xente suele ser bastante dada. Bueno, pois sí, hoxe foi convidado aquí no Verán Verán, privilexado convidado aquí no programa, pero yo antes tamén tivo que traballar a la que te mandamos precisamente a túa terra, non? Ademais a unha festa tamén con moita emoción, eu que estive vendo xa a reportaxe con moita emoción, contanos pouquiño... Mira, acabaron de decir, poñemos pelos de punta. Aí hai unhas declaracións que van ver agora, hai dunhas mulleres aloitadoras, non, como lles chaman a... Apeitadoras. En Amil, na Rapa das Festas de Amil. Dígoche unha cousa, creo que non me equivoco co nombre, había unha chica, creo que se chamaba Lucía, non estou 100% seguro, pero creo que se chamaba Lucía, xúrocho por Dios, eu penso que non pesaba nin 50 kilos, pero eran 25 de cada un, O sea, unha pasada. Cando chegou o momento dos jarañóns, a chavala non pensou nin 2 minutos, subiuse ás vallas e cando nos demos conta estaba voando encima do macho. O sea, unha pasada. Aparte unha chavala xovenciña, sabes? As mulleres que ali estaban afeitando era unha locura, unha pasada. Pois sí, pois non sei que facer, se doulle eu paso repos, se yo das ti, fai o que queiras, se queres date a ti mismo paso. Pois mira, vamos a aproveitar, vamos a dar paso a Tino Barros, este reportero tan majo e tan agradable que está na Rapa das Festas da Amil. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Casi non chego polos pelos, pero aquí estamos, no curro da Amil, na Rapa das Festas da Amil. Vamos a ver o que teñen aquí montado, porque hai apeitadores, hai vestas e un montón de xente disfrutando desta maravilla. Vamos! Canto tempo levas ti con estos dos cabalos? Toda a vida. Toda a vida, non? Na casa sempre subo cabalos. E anos aquí entrando no curro? Tiño 24, levo os 14, 12. Dos 14 anos, 12 anos montando. Sempre menos por os potros, pouca cousa, despois vas ás festas grandes, un pouco apuntar ao grande, sempre. E a ti que é o que máis te emociona de estar aquí de curro? A adrenalina. A adrenalina, non? Porque en todo momento vas, e punto. E non che dá medo en ningún momento? Nada, me dá medo de traballar, eu quito os días. Bueno, e que opinas de todas estas mulleres apeitadoras que temos aquí, que son unhas bravas do país? Bótenlle máis huevos que algún home que está aquí dentro. Con nervios aínda a flor de piel, bueno, como isto é familia, algo de tradición, familiar, amigos, irmáns, bueno, gracias ao grupo de meu irmán, aos chicos, estou aí arriba, ano tras ano. Canto tempo levas apeitando aquí xa? Eu desde 2013, gracias a unha das loteadoras máis bellas que é Manoli, e gracias a ela e máis os irmáns, e o grupo dos irmáns, estou aquí dentro. Estamos aquí con Ainara e con Sara, que tal, apeitadoras aquí hoxe no curro da Amil? Sí, xa fai uns anos. Fai uns anos, canto tempo levas? Eu desde 2019. Desde 2019, e hasta ahora sanamente, non? Todo sí, ben? Por ahora, sin problema ningún. Sin problema ningún. E aquí a túa compañeira Sara, que tal, Sara? Eu ben. Ben. Xa montache algo? No, montar no, aloitamos. Bueno, eso, aloitastes un pouquiño. Sí. E que tal? Ben. Algo mazadas, pero ben, hai que seguir. Bueno, ti cantos anos levas montando aquí? Eu hai moitos anos que levo montando, desde 2000, non sei, 2004, 2007. Bueno, ahora por circunstancias de que levas golpes e así, pois hai moito que tamén deixei. Hoxe dime unha voltiña, pero bueno, hai que ir deixando. Bueno, o presidente, que tal, caballero, como vai o día? Bueno, algo de agua, pero ben, ben. Pero da agua isto xa é típico de Galicia, non? Sí, sí, a máis estes días. Dime a verdade, non ven hasta un pouquiño ben para estar aí dentro dito? Sí, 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 un fresco o chollo que estaba moito polvo, antes estaba bastante seco todo, ben, ben.
É que xa loitache aí un pouquiño, entonces por que... Nada, eso é pouca cousa. Para entretenerte, non? É o principio. Bueno, contanos aí, cantos anos levas ti facendo isto? Pois 27, por aí. Gústame moito, pero bueno, estou pensando en retirarme. Ou deixar de fumar, que tamén é moi importante. Unha de dúas, tamén é unha boa opción de deixar o tabaco. Bueno, que tal hoxe? Hoxe xa tuveches un par de saltos, vos? Sí, estaba aquí con un compañero, amigo meu, da familia, marroquí, e sí, quería aprender e saber como funciona isto. Non te preocupes que dentro do que podo enseño cheo. Temos moitos compañeros, amigos aquí que nos axudan e colaboran, sobre todo a non levar ningún golpe. Bueno, pois aí estaba Tino Barros nesa reportaxe da Rapa das Festas da A1000, que eu sempre digo de A1000, pero é da A1000, que me gustou moito escoitar como dicían da A1000 aí na reportaxe, unha reportaxe que o pasaches en grande. A ver, non che vou preguntar polas peores festas, porque tampouco é plan aquí falar mal da xente, pero vouche preguntar polas mellores, así de que che veñan así á mente, quitando as de Moraña, porque xa sei que esas son as favoritas, pero así algunha que digas, esta gustoume moito, esta quero volver ao que ven. Mira, a min chamoume moitísima atención, o que che decía antes, volvendo ao tema romerías, o San Ramón de Bealo. Ah, en Boiro. En Boiro, se non me equivoco, das embarazadas. Sí, van ali as mulleres, moitísima atención esa festa. E tamén con moita, aí tamén sí que sempre sacamos reportaxes onde se ve tamén toda esa devoción, non, de todas as mulleres que queren quedar embarazadas. Moitas que foron cando estaban embarazadas a facer as súas ofrendas e todo isto, despois volveron unha vez tuveron os nenos e tal, con quen fales todo o mundo che di que sí, que lle van facer as súas ofrendas ao San Ramón de Bealo. E chamoume moito a atención, para non ser, o sea, me refiero, por non ser unha festa aí loca, sabes, sí que me chamou moitísima a atención a devoción que ten a xente por ese santo. Bueno, pois tomamos nota, xa sabemos a que mandar este ano San Ramón de Bealo, xa temos aquí reporteiro voluntario para ir cubrir esa festa e outras moitas que temos aquí tamén por diante en Canal Rías Baixas e que, por suposto, das que falamos tamén aquí no Verán, porque tamén nos encanta pois falar coa xente aquí no programa e tamén pois ir de troula por aí coas nosas reportaxes festeiras. Imos ir despedindo, se vos parece, o programa e temos aquí, ademais, aquí o trío de copas, nunca mellor dito, porque temos que brindar, como manda a tradición de todas as entrevistas aquí no programa, brindar con Martín Codas. Non sei se quizáis Juan quere facer así unha odo ao Albariño para compensar un pouco a polémica do tinto. Sí, claro que sí. Ademais, nós na nosa familia somos socios de Martín Codas. Levamos levando viño desde os anos 90, creo que desde 1990. Entonces, jova, é unha bodega espectacular. Xa teñen que ter viño ali, mi máis. Hombre, 90 carretando viño. Ai, non, eu que o vendimio tamén, Vendimias? Claro. En cambio, a mí encanto me dixeron, non podes cortar as parras, no dejé unha. No dejé unha. Fixeches fogueiras. Fixen fogueiras e churrasco. Bueno, pois non corte de las viñas, colledemos aí a copa, pasalle unha aí a Tino. Además está fresquiño. Ai, que maravilla. Home, está fresquiño, por suposto. Brindamos aí. Salud. Moitísimas grazas. A vos. A vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, de contado, recibimos aquí no programa a Monte da Pena, pero que antes temos que repasar a nosa axenda de eventos pros vindeiros días. Comezamos no Festival Son do Mar. Parece que non estás convencido, parece que non estás. O festival muda de localización este ano, pasando do Grove a Cambados. Desta volta vai ter lugar na zona do Pombal os días 24, 25 e 26 de xullo. 3 días de intensa actividade musical, arrancando o día 24 co mellor pop, rock e indie, con Xinova, Dorian e Ultraligera. A xornada do 25, Día de Galicia, será quenda do Sachazo Rock, con el Drogas, Ilegales e Herdeiros da Cruz. Remata este Son do Mar con música urbana con Elegante, Marlucas, Trefquila e Vele. Maniobra comenzada, non podes cambiala. Dalle un bico a tua nai. Parece que non estás convencido, parece que non estás moi convencido. Non es de fila.
E ollo porque temos tamén o Costa Feira aquí no Concello de Sanxenxo. Lo escribí un 16 de noviembre para ti, pero nunca me atreví. Ao longo do Verán Verán xa lles iremos contando todos os concertos que están previstos no marco deste festival que se volve celebrar no Polígono de Nantes, aquí no Concello de Sanxenxo. Polo de agora quedamos coa primeira das datas, o vindeiro día 29 de xullo. Ese día chega a este municipio, o Concello de Sanxenxo, Sebastián Yatra, todo un fenómeno musical que de seguro vai revolucionar a vila e atraer a moitísimas persoas. Mais adiante, tamén dentro do Costa Feira, temos outros concertos destacados como o de Leiva, José de Rico, Don Patricio ou Guitarrica de la Fuente. De todo isto iremos falando nas vindeiras semanas tamén aquí no Verán Verán. Te quedó, dime qué día te lo puedo devolver. Contestarías ahora mismo, corazón, para poder volverme a ver y sin saber acabar en tu habitación y empezar a narrar. E vayan tomando nota tamén do Festixeve no Concello de Pontevedra. Un festival de balde que se vai celebrar no campo de Vilar, na parroquia pontevedresa de Xeve. Arrancará o día 31 con cantos de taberna co grupo Son das Corbaceiras. Seguiralle o Meigallo Festixeve o día 1 e o 2 de agosto os concertos de Treixadura e Sés. Remata este Festixeve o día 3 de agosto con comida e xogos populares e tamén música tradicional con 4 ventos. Medra erva mala, e non hai brazos para rincala. A turba mira, e como toda resposta respira. Pois nada, continuamos aquí neste primeiro Verán Verán de 2025. Noso seguinte convidado está nun momento, podemos decir, inmellorable. Acaba de lanzar hai nada o seu primeiro disco en solitario e, dende logo, a resposta do público está sendo fantástica. Temos aquí sentado xa connosco a Héctor Rodríguez, o que é o mesmo Monte da Pena. Que tal, moi boas? Ben, boas, que tal? Pois nada, benvido ao Verán Verán. Imos falar deste proxecto en solitario. Dicía eu que estás agora mesmo nun gran momento, sobre todo tamén por esa boísima acollida que está a ter este proxecto en solitario por parte do público, que ao final é o máis importante. Agora falamos un poquinho en detalle de todo o que hai detrás deste primeiro disco en solitario, deste Monte da Pena, pero bueno, queríache preguntar, antes de nada, pois como se chega a este punto, non? De onde nace todo este proxecto, un proxecto no que ti te embarcas en solitario? Pois a ver, xa ven dende fai tempo. Eu creo que podemos dicir que antes de formar Lontreira, eu xa tiña como aí o rollo de facer algo en solitario. Ao final deuse o de facer Lontreira e estivemos 2 anos aí bastante a tope. E eso, pois, como queríamos parar un pouco o ritmo con Lontreira e tal, eso foi unha das cousas polas que dixen, creo que é o momento de facer algo... Era o momento, a hora de apostar polo... Sí, algo só, despois tamén o de descubrir a miña voz, porque eu, en principio, sí que quería facer algo en solitario, pero non ia ser cantando, e tiña pensado máis como... tipo... Porque en Lontreira, non? O Lontreira é ese trío que ademais tamén estivo aquí fai 2 anos, se non me lembro mal, no Verán Verán de convidado. O Lontreiro é un trío, non era, é un trío. Ti facías parte dos coros tamén, entre outras cousas, pero non levabas a voz cantante, digamos, non? Dos coros era algo moi secundario, ao final. Pero antes de todo o mundo de Lontreira, non? Antes de todo isto en solitario e tal, as orixes de todo isto, porque claro, a quen lle gusta a música ponse a fedellar no que sexa, non que teña pola casa, nun organillo, non que teña pola casa dende ben pequeno, non? Sí, a ver, eu non teño a ninguén na miña familia músico.
non sei se igual un tío abuelo Xa así veríamos como que moi tocaba que nin o nalgunha banda coñezo, por aí ou algo, nin non? coñezo, sabes? Non sei, ni idea. Pero que eu coñeza que non hai ninguén na miña familia que faga música. Así que foi algo así como de repente diciríamos aos meus pais quero tocar o piano, tal. Pero foi así de súpeto ou foi algo que xa levabas aí ou Non foi sei. como unha paixón que de repente descubres? Non sei de onde veu, pero eu era como moi cativo, rollo igual, non sei, 6 anos, 5, menos. Bueno, menos incluso, porque claro, se entrei na escola de música. Bueno, eso, que entrei nunha escola de música, Sí, tive sí. sorte de entrar na Municipal de Moaña, que había unha plaza, había unha lista de espera inmensa para min, creo que eso foi a lotería que me tocou, sabes, non creo que me toque Sí, ali. porque a veces hai Sí. un pequeno ingrediente, non? Un pequeno factor que o cambia todo, porque igual se cadra, se non conseguías entrar aí, pois igual te estabas dedicando xe a Claro, sabe que. ou igual iba ao conservatorio e estaba amargado, como Claro, a maioría sí, de xente que non está no atopabas conservatorio. o teu sitio, non? Claro. Claro. Na escola de música tamén tive moi boa sorte cos profesores que fixeronme ver a música dunha maneira moi especial, e como creo que debería ser, vamos. Porque sí que falando con outra xente, pois eso, co que comentaba do conservatorio, eu non sei se... Eu iba a entrar despois da escola de música ou concert, pero foi como, creo que non Que non é o meu camiño sitio. ese, non? O de ser intérprete, solo ceñirme como a... Bueno, eso, esas cousas. Cando estaba acabando a escola de música, lá con 14, 15 anos, formei un grupo. Empezamos a tocar versións e tal, empecé xa a facer temas propios, pero bueno, como que non daba collido forma, ao final éramos... Eres moi novos moi tamén, novos, claro, para que collese forma, Pero non? bueno, pero sí que fixemos algún concerto, de presentarme eu así en locales e tal, de podemos tocar aquí. Non tiñamos As nin primeiras oportunidades. rider técnico, nin nada, sabes que fun aprendendo tamén a base de... Bueno, aprendese con de proba erros erro, e de- claro, eso funciona así, E de claro. tamén levarme a algunha que outra desilusión e mal trago. Pero bueno, todo fixo que chegase ao punto que estou agora. Todo suma para chegar a onde estamos agora mesmo, pois con ese proxecto en solitario, Héctor Rodríguez, o seu nome artístico é Monte da Pena, ademais escrito así, todo xunto, Monte da Sí. Pena. Explícanos de onde ven esta denominación, porque quixeches que ademais que este primeiro disco tamén se chamase así. Pois a ver, Monte da Pena é un monte que hai en Moaña. Bueno, hai moitos montes da Pena, realmente, Claro, pero... un topónimo moi extendido, non? O Pero meu o teu é ese, non? de Moaña. Gustábame moito a dualidade de penas, a pena de unha pena, unha pedra. Unha rocha, non? Claro. Que por iso o monte chamas así, e a pena Da pena, tristura, claro. da tristura. E tamén o que significa unha pedra, sabes, como algo forte. Non sei, gustame esa dualidade. E despois tamén, para que mentir, había pois unha lista de certos nomes de oeste, era o que máis Claro, nos eso convocou. tamén é cuestión de marketing, non? E sí que ven tamén por un recordo do pasado bueno, ali fixemos algunha encontro así familiar, que digo que non había ningún músico na miña familia, pero recordo aí un cumpleaños do meu tío, que había como amigos deles e tal, había como unha especie de mini foliada e tal, e fora moi bonito. Aí está, o talento que Sí, tamén sí. que tamén se herda. Bueno, contanos un poquinho, pois que nos imos a topar dentro deste Monte da Pena, non? Un poquinho, pois como definirías, non, a túa música ou o teu estilo? Pois a ver, este primeiro disco, polo menos, centreime moito en min. Nas miñas cousas que me fixeron chegar ata aquí, sentimentos meus, por eso tamén quería que levase o nombre de Monte da Pena. Pero bueno, das cousas que estou facendo agora realmente, estou como intentando non falar tanto de min. Separar a parte, como se suele decir, no, o persoal do profesional, non? Pero Sí. claro, é moi difícil, ademais cando se compoñen as letras, non? Xa porque, vale, así como primeira presentación creo que está ben, en plan, este son eu, pero bueno, tamén eu creo que contarlle os meus problemas a xente que non me coñece igual tampouco lle interesa moito. Entón,
por eso estou como falando pois, de máis cousas. Claro, porque falas moito de ti neste primeiro Eu diría proxecto. que sí, demasiado para o meu gusto. Claro, é unha carta de presentación, non? Tamén para saber efectivamente quen eres, non? Porque temos por aquí unha canción, por exemplo, dedicada a túa parella, ao teu mozo, tamén unha canción dedicada, entre comiñas, non? Aos teus sogros, é unha canción neste caso máis ben como de desamor, podemos dicir, non? Desamor non, como de estar aí como nunha situación de decir, joder, por que carallo pasa isto, sabes? A día de hoxe, por que hai que estar vivindo isto? Entón, pois, foi das letras que escribí máis rápido, das letras máis largas tamén, pero saliu así bastante rápido porque claro, son sentimentos, claro, non? Que ao final saen de dentro da tua vivencia personal, non? Sí. Ademais, bueno, neste disco, 3 idiomas, castelán, galego e tamén en catalán, precisamente nesa canción que lle dedicas ao teu mozo, non? Sí. Esa sí que é bonita. Esa é bonita. Bueno, pois mira, tan bonita que vamos ver un anaquiño desa canción que lle dedica ao seu mozo, unha canción que se titula T'estimo molt, quérote moito en catalán. Unha viaxe quedei cun chaval a centos de kilómetros do meu fogar. Eu non esperaba nada, se cadra unha cousa dun día xa está. Mais os días pasaban e xa sabía ben que me había enamorado que es catalanet. Mais eu tiña que tornar a casa, o que pasaría quen o ia saber. Non queríamos que isto acabase ali, o daríamos todo por ti, ti por mí. Que non sería cousa do pasado, que eu quería unha vida a tu lado. Te estimo molt, te estimo molt. Tot i que estic lluny de l'altre, nen per sobre qui non creu en el nostre amor. Te estimo molt, te estimo. Bueno, pois aí estaba ese anaquiño dese T'estimo molt, quérote moito, unha das propostas que podemos atopar neste primeiro disco Monte da Pena, do noso convidado aquí no Verán Verán, un proxecto que ademais estivo rodando por moitísimos puntos de Galicia. Contanos como foi trasladar iso que acabamos de ver, por exemplo, a un escenario, non? Como se adapta todo iso, ese estilo, non? Esa parte tamén electrónica, como se adapta todo iso a unha actuación en directo? Pois a ver, a min gustame moito que nos directos pensar no directo en que a xente quere disfrutar un directo. Entón, os temas cando fíxenos para o disco están pensados pois para que a xente os escoite na súa casa. Entón, pois, como que na maioría dos temas, igual hai un par de temas que sí que están igual, pero a maioría pois hai solos de guitarra, xa que levo un guitarrista comigo, bueno, depende o bolo ven unha persona a outra, pois hai solos de guitarra, xa que teño un guitarra, pois solos de guitarra. Claro, que non se poden ver na grabación, pero que sí se poden desfrutar no directo. Momentos para eso, que meterme máis o público dentro do concerto, partes pues, con rutinas en fin, por exemplo, que un reggaetón así lento, despois ao final como que subo moito o ritmo e festa aí total e tal. Entón, para darlle ao directo pois algo máis especial, máis festeiro e máis eso, e tamén aproveitando que levo un guitarrista, pois facer cousas na guitarra pois que sean chulas para o directo, claro. Bueno, quería te preguntar precisamente pois esa resposta do público, porque, por exemplo, vinte en Ribadumia nesa Ruada das Gotas, aí no pasado mes de xuño, e é como unha proposta como moi interactiva, non? Subindo, baixando do escenario en varias ocasións, tamén intentando meter no peto tamén ao público, non? Claro, sí, é que ao final ti das un concerto e non o das para bueno, sí que tamén o das para ti. Bueno, pero hai moitas veces non artistas que o dan e que prácticamente parece que están aí nun espello, claro, que non están pendentes do público, non? Que está guai tamén, pero a min gústame sentir máis o público, xa que están ali, pois metelos un pouco máis no concerto, creo que é o tal. Unha desas actuacións, decía agora, en Ribadumia, no mes de xuño, maio e xuño, polo que eu sei, foi do máis intenso que recordas últimamente, non? Sí, porque ademais ainda estaba enfermo. Bueno, púseme enfermo antes do surfing de Lere. Para o surfing, básicamente recupereime,
ou parecía, porque non. As augas milagreiras do río Lérez. Sí, susto, acabou o Surfing Lérez, malísimo de novo. Eu creo que foi como un pouco psicolóxico tamén de non me podo poner malo aquí. Estiven como un mes así como indo, vindo, tal, e coa voz moi tocada. Entón, pois, esas semanas, claro, ademais desto de Monte da Pena, tamén adícome a producir a outros artistas, como eso, produtor. Fago tamén outras cousas, como un karaoke en Vigo e cousas así. E como que ese mes limiteime moito a reposar pola semana para estar poder actuar na fin de semana. Nos bolos, pero aínda así, ese día en concreto, actuei pola mañá no 13 Roéis en Lugo, en Pantón, e pola noite en Ribadumia. E claro, Tute foi grande para estar tocado da voz. Claro, que dúas actuacións, dous concertos no mesmo día, eso xa é... Sí, a ver, que sin fallo, si estivera guai da voz. Entón, pude facerse e eu creo que estivo guai. Estivo moi ben, podemos dar fe que estivo moi ben, foi un concerto que decía, ademais, moi interactivo, moi participativo ali, todo o público que estábamos por ali, o sea que sí, que a pesar de que a veces, pois, incluso tamén supoño que será moito tamén no propio interior, non que ti non te notas cómodo, pero despois a xente, pois, que non se nota, non? Eu conseguín realmente estar cómodo, que pasa que a veces era como... Isto está no límite, non? Que non me dá, teño que facer igual unha melodía para baixo, porque se subo, estou aí ao límite. Isto estaba... Falei no... Esa semana tiven a principios desa semana unha clase coa miña profe de canto, e sí que me dicía que reposase bastante a voz, que me hidratase ben, estivera aí con nebulizador e isto, porque, bueno, estiven... Ao final recuperei máis en todas as actuacións, claro que sí. Bueno, tivemos eso, uns meses moi intensos, agora xa un pouquiño máis relaxado, pero non paras porque tes aí datas máis datas anotadas na axenda, por exemplo, a próxima en Sarria agora en agosto, non? O día 2 de agosto, supoño que despois irás anunciando pouco a pouco tamén novas actuacións por aí adiante, pero bueno, a máis inmediata tamén na provincia de Lugo neste caso, non? Sí, en eso, Sarria. E despois supoño que seguirás aí un pouquiño máis, non? Ata que chego inverno. Que estén atentos ás redes, que seguro que... Pois aí está, estamos atentos, pendentes ás redes sociais para ver se nos cadra preto da casa algunha actuación de Monte da Pena, porque aínda ten moita xira por diante nos vindeiros meses, e logo disto deste primeiro proxecto, desta primeira xira en solitario, pois non sei se xa estás maquinando o que ven despois. Sí, agora estaba precisamente con grabación de novos temas, que tiven que parar por estar enfermo, pero bueno, toda a instrumental está grabada, grabamos baterías de verdad, que no disco non hai ninguna batería, bueno, hai platos de batería, pero non hai batería como tal, de verdad, todo. Con todo o que implica unha batería, non? Como un pouco máis roqueiro, digamos, o que ven, non? Pero tampouco me quero limitar a ningún estilo, simplemente eso, fago pop, entra dentro desto pop, e eso, e tamén eu creo que vai estar moi guai os novos temas. Obxectivo 2026, 2025... Eu creo que 2026, sí que vou publicar algo en 2025, é unha sorpresa que creo que vai gustar a moita xente, porque, bueno, adelanto xa e tal, é un tema que estamos preparando para refacer con Lontreira, bueno, xa está feito realmente, e sacar como Lontreira Monte da Pena, e bueno, despois diso, pois veñen os temas outros que estou gravando para un EP. Bueno, pois estaremos aí super atentos tamén a esa, bueno, pois nova etapa tamén que se abre, non, con Lontreira Monte da Pena. E a che preguntar tamén, pois precisamente, falábamos antes tamén de Lontreira, pois un pouquiño, pois en que punto se atopa ese proxecto, porque tamén no seu día, e agora, pois eso, 2 anos, tamén fora moi intensa aquela xira, porque estabades en todos lados, non? En todos os festivais, en todos lados estaba, aí estaba Lontreira participando. E eu aparte, parece como que cando veñen moitos concertos me pasa algo, non? Que xusto cando vin aquí a entrevista con Lontreira, estaba coa pata, co peroné jodido. Che tocou tamén unha xira complicada, non? Tamén...
Bueno, e contanos un poquinho, xa nos estás dicindo, non, que se vai agora gravar, ou xa se gravou, non, esa parte, pero supoño que o plan é continuar, non sei se quizás son con distintos ritmos ou con distintas velocidades, pero continuar, non? Co ritmo que poidamos ter, ao final Adri ten tamén o seu traballo, os seus estudios, que está moi centrada niso, eu estou moi centrado en Monte da Pena, entón Lontreira é algo máis secundario para nós agora mesmo, pero bueno, estamos collendo con ilusión e con dicir, pois, outro día, cando foi, antonte creo que foi, quedamos, estivemos facendo nova música, cando temos suficientes con discos sacaremos discos e eso. Bueno, pues... E xa está. Pois está ben saberlo. Pero de tranqui todo. Claro, está ben saberlo porque claro, diría a xente, a ver, pasan de estar en tantos festivais de repente pois como que non sabíamos nada, non? E claro. Supoño que había tamén fans preocupados, non? De ver que pasaba. Sí, había xente que preguntaba e tal, eso, parar un pouco o ritmo porque a verdad, eso, tanto festi e tal, pois queríamos centrarnos máis nas nosas cousas. E agora pois o que veña, pero máis tranquilo todo. Bueno, pois te parecimos ir rematando xa esta entrevista, imos marchar, se te parece, con Voltei caer na merda. Vamos ver agora o videoclip tamén de paso que marchamos. Contanos un poquinho, bueno, pois esta canción, con este título ademais, contanos un poquinho. Pois é unha canción para, eso, si estás... Eu agora estou moi ben, por exemplo. Pero de repente, igual en 2 semanas, volto a caer na merda e teño unha baixón e un pouco iso, dicir, estaba genial, estaba ben e de repente, bueno, copito de vino sí. e mal, entón, é iso, xa está. Sí, ademais neste momento, non? Que ademais tamén, pois, tamén moitas veces que vivimos tan apresurados e tan, non? Que moitas veces, pois, a cabeciña a veces, pois, nos leva a volver caer na merda e ese é precisamente o título co que despedimos este primeiro programa, este primeiro Verán de 2025, arrancando esta tempada 26 deste programa que lles ofrecemos dende o Concello de Sanxenxo. Como sempre, moitísimas grazas aos que estades aí dende outro lado, pois, por acompañarnos un ano máis, un verán máis. Eu quedo por aquí con Monte da Pena e brindando, agora sí con Martín Kodax, o noso patrocinador, como sempre, moitísimas grazas. Quise saber onde estou, non atopei ubicación. Lembro cando todo era oscuro, estaba peor. Ás veces nin son eu, ás veces só hai dor. E souben que era tempo de cambiar algo mellor. Pero voltei caer na merda, de agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair desta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben, mas volto a chorar a diario unha e outra vez. Creo que sei onde estou, voltei a merda como non. O que non sei é se estou peor que antes de voltar a estar mellor. Ai, cando perdo o tempo a pensar se estou ben ou estou mal. Afundirei no mar que tantas veces mergullei por non andar. Pero voltei caer na merda, de agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair desta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben, mas volto a chorar a diario unha e outra vez. Pisar na merda, caer na merda, chorar, calmar e voltar a non estar. Eu voltei caer na merda e agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair desta. Xa non sei que vou facer, se
Se aparente que estou ben, mais volto a chorar a diario unha e outra vez. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.